Arrancamos a sétima e derradeira semana de debates electorais aquí en Canal Rías Baixas. Esta é a noite do Concello de Marín. Xa temos aquí no plato do Contrastes a candidata do Partido Popular, o candidato do Partido Socialista e a candidata do BNG. De contado, Contrastes Marín en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Última semana de campaña electoral e 26º debate aquí en Canal Rías Baixas. Esta é a noite do Concello de Marín. Nas redes sociais tamén vostedes dende a casa poden participar empregando o cancelo Contrastes Marín. Agora saudamos os candidatos que convidamos a este debate aquí en Canal Rías Baixas. A candidata do Partido Popular, María Ramallo, moi boa noite. Candidato do Partido Socialista, Manuel Pazos, moi boa noite. E completamos este Contrastes do Concello de Marín coa candidata do BNG, Lucía Santos. Moi boa noite. Boa noite. Coa axuda de Uxía Vidal, da nosa compañeira, marchamos ata Marín repasar a súa situación política. O Concello de Marín ten unha superficie de algo máis de 36 km². O municipio perdeu algo de poboación, situándose nestes momentos nos 24.034 habitantes. No 2019, o PP revalidou a súa maioría absoluta. Os populares viron incrementada a súa representación no pleno, acadando os 15 concelleiros. Fixéronse con case o 56% dos votos. En concreto, 6.772 electores escolleron a papeleta de María Ramallo. O PSOE mantívose como segunda forza, pasando de 4 a 5 concelleiros. Os socialistas contaron co apoio de 2.511 votantes. A última forza en entrar na corporación foi o BNG, que pasou das 3 a unha única acta. Os nacionalistas sumaron ao seu favor 879 votos. A Marea de Marín, que tiña 3 concelleiros, perdeu toda a súa representación. A participación medrou 4 puntos, roldando o 62%. Con estes resultados, María Ramallo situouse á fronte do Concello 4 anos máis. É alcaldesa deste municipio dende o ano 2011, sempre con maioría absoluta. A Popular vai neste 2023 a polo seu cuarto mandato, manténdose como candidata da súa formación. Tampouco hai cambios nas outras dúas forzas con representación neste momento. No PSOE volven a apostar por Manuel Pazos, quen fora candidato xa no 2019. No BNG confían de novo en Lucía Santos, tamén encabezou a lista do bloque hai agora 4 anos. Ademais destas 3 forzas, Vox tamén vai presentar candidatura, neste caso liderada por Juan Manuel Rosales. En total, os marinenses teñen desta volta 4 opcións, entre as que escoller fronte a 7 da anterior cita coas urnas. Pois todo ben clariño, todo xa en riba da mesa, así que imos escoitar as primeiras mensaxes dos candidatos aquí presentes. Comezamos pola candidata do PP, por ser a forza máis votada no 2019, 60 segundos, aquela cámara. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas e moitas gracias porque despois de 4 anos toca facer balance, toca rendir contas e sobre todo quizás foi a legislatura máis complicada para min como alcaldesa tamén, cunha pandemia de por medio e moitas complicacións, pero toca sen dúbida facer ese repaso de moitas das cousas que fomos capaces de sacar adiante, co apoio que temos, cun apoio moi importante dos veciños e veciñas de Marín, cun equipo totalmente engrasado que fomos capaces de facer moitas cousas nas diferentes áreas, nas áreas de cultura, en infraestructura deportiva, por suposto en mellora urbana, en reformas urbanas, e fomos capaces de marcar tamén a estrategia que primará e sobre todo que nos conducirá nos próximos 4 anos, de facer unha estrategia para ter, sen dúbida, unha cidade cunha mellora urbana que xa se empeza a notar. Mentras teña, sen dúbida, un respaldo sin fisuras do meu equipo e o respaldo que fomos capaces de acadar, seguirei apostando por esa reforma urbana, por esas infraestructuras, cunha aposta decidida polo rural. Gracias, señora Ramallo. De contado, seguimos escoitando a candidata do Popular, agora son tan só 60 segundos. Imos co minuto inicial do candidato socialista, ese 60 segundos, aquela cámara. Hola, boas noites. Bueno, nos hai 4 anos nos presentamos coa idea de ofrecer un traballo serio, riguroso, constante, pero a súa vez tamén firme e decidido sobre como abordamos os problemas que ten Marín por diante. Hai 4 anos evidenciábamos neste mismo plató cales eran os problemas que nos identificábamos principalmente e 4 anos despois non só existen igualmente, sino que son todavía moito máis preocupantes. Nos agora chegamos cunha candidatura
moi renovada, con moita xente de fora do Partido Socialista, o cal para nós é un orgullo que se queiran sumar, integrar e fortalecer este proxecto, e a nosa proposta clara é ser alternativa porque pensamos que Marín necesita xa cambiar se non queremos seguir profundizando nos problemas que temos e poder sair dunha vez deles. Grazas, señor Pazos. Completamos esta rolda inicial coa candidata do BNG, 60 segundos, aquela cámara. Moi boa noite a todas e todos que nos estades seguindo, especialmente aos marinenses. Que Marín é unha vila desorientada, átona, invadida polo desconcerto respecto ao futuro e un pesimismo crecente día a día é, por desgraza, unha realidade. Só os que nos gobernan dende o ano 2011 negan esta situación e de xeito continuo e constante, cunha perda de poboación continua, de crecemento na actividade financiera e comercial, perda de servizos públicos e falta de proxecto de futuro para Marín. No BNG ofrecémonos cun cambio real, co cambio que Marín precisa neste momento, cunha equipa entregada e liderada por persoas honestas, leais, comprometidas e dispostas a traballar para dar a Marín o proxecto de futuro que merece, poñer en marcha políticas transformadoras para mellorar a vida de todas as marinenses, porque queremos a Marín e queremos pegar un cambio de rumbo. Grazas, señora Santos. Bueno, pois agora comezamos a falar, a debater de distintos asuntos. Nesta primeira parte do programa imos falar de infraestructuras e de urbanismo. Vou comezar coa candidata popular. Xa vostede, no seu minuto inicial, facía referencia non a esa transformación do modelo urbano que quere impulsar ou que impulsou nestes últimos 4 anos. E parece que comezamos facendo un balance do feito nesta materia, neste mandato, que xa deixamos atrás. Pois efectivamente, como se anunciaba antes, a reforma urbana de Marín, non só destes últimos 4, senón destes últimos 12 anos, pois empeza a notarse. Calles e rúas como Concepción Arenal, como a Rúa do Tombo, como a Rúa da Estrada, foron totalmente melloradas. O cambio tamén se produciu no ámbito educativo, melloras integrais nos institutos como no Illa do Tambo, no CEIP do Carballal ou no CEIP do Sequelo, que cambiaron totalmente e son infraestructuras totalmente novas. A mellora do césped de erva sintética no estadio de fútbol de San Pedro foi outra mellora e ora iniciaremos tamén a remodelación prácticamente integral da piscina municipal. Son claros exemplos de cousas, por así decir, grandes, de cousas e de infraestructuras que era necesario dotar. Pero tamén seguimos nas pequenas cousas e conectamos prácticamente a maioría das parroquias a través das sendas da PO 551, un pode ir prácticamente camiñando desde o casco urbano de Marín ata a praia da Pamán, e na PO 313 prácticamente o mesmo, pero ata a altura do ecoparque de Cadro, é dicir, fixemos as sendas e a mellora de Coirados a Pardavila, de Pardavila a Cadro, e ora pretendemos de cara ao futuro levar esa mellora ata a parte de Cadrelo. Creo que son feitos importantes en mobilidade, en mellora medioambiental e en pequenas cousas que se puxeron sen dúbida de relieve. Creo que vamos a seguir por esa liña, cunha renovación completa tamén de lavadoiros, do noso patrimonio, e pusemos tamén no mapa moitísimas renovacións tamén no aspecto cultural, sin olvidarme do arranque e do inicio dun equipamento cultural como é un auditorio que está dando os seus primeros pasos. En 18 meses podemos contar con esta nova infraestructura. Bueno, pois a ver que balance fai o candidato do Partido Socialista. Bueno, non é certo que as inversións hai que reconocer que todas son con financiación externa, é dicir, a capacidade financiera do Concello de Marín é prácticamente ninguna para inversión, co cual eso nos limita moitísimo calquera outra posibilidade de desenvolvemento. As obras que comenta a señora Ramallo para nós son absolutamente cuestionables prácticamente todas, non? É dicir, do auditorio xa casi foi un tema de gran polémica pola ubicación, despois por un auditorio que iba a costar 3,7 millóns de euros, xa estamos en 5,7, probablemente siga subindo o que é a partida. A remodelación do paseo da Avenida Ourense quedou francamente mal, é dicir, unha infraestructura empedrada, dura, pouco accesible, nada verde, pouco transitada. Hai moita menos xente agora que antes paseando por esa zona, cando antes tiñamos unha arboleda moita máis completa. Temos a piscina que despois de moitísimos anos de problemas, goteiras,
queixas constantes de todos os usuarios, agora con fondos da Diputación pois se vai a poder abordar, e nós estamos convencidos de que hai moitísimas inversións necesarias por facer, pero sempre dende un bo proxecto, dende un proxecto estudiado e non simplemente invertindo 1 millón de euros como se fixo no Alcalde Blanco, unha avenida Ourense, sin que despois se vexa unha transformación real do que debe ser Marín. Bueno, pois completamos este balance coa candidata do Bloque. Grazas. O urbanismo está claro que é un dos eixos fundamentais para o progreso social e económico dun concello. Polo que dende o BNG apostamos claramente por un modelo urbano, moderno e accesível para todas as persoas, un crecemento armónico para crear lugares agradables para vivir, poñendo sempre no centro as persoas. E en relación ao urbanismo, este goberno sigue tendo unha tarefa pendente como é o desenrolo do Pesón. Aprobado hai 12 anos, pero sin desenrolar. Marín está tendo un grave problema de perda de poboación, 12 anos continuos de perda de poboación, único ademais na historia de Marín, e débese á falta de progreso, á falta de desenrolo urbanístico, ao Pesón que sigue sin desenrolar, seguimos sin ter a creación do Plan Especial de Cascos Antigos, o que afecta a boa parte da vila de Marín e de Canto da Area, e a elaboración do catálogo de hórreos, o que está frenando considerablemente a construción de nova vivenda ou a rehabilitación. Isto está empurrando as familias de Marín a ter que buscar o futuro fora do noso concello. De feito, non é lóxico que todos os concellos da nosa contorna gañen en poboación ou cando menos se manteñan e Marín siga perdendo poboación ano tras ano sin poñer remedio a este problema. Non se están dando solucións. Por outra banda, xa é hora de que en Marín se promova a construción de vivendas públicas de protección oficial. Levamos máis de 20 anos onde non se está construindo vivendas de protección oficial, cando, segundo datos publicados no DOGA, Marín conta xa con 87 solicitudes inscritas no Instituto Galego de Vivenda e Solo para poder optar a vivenda protexida. Polo tanto, hai medidas que urxe xa levar a cabo e desenrolar o urbanismo en Marín e así tomar medidas serias e contundentes para frear a perda de poboación do noso concello. Bueno, pois xa saben os candidatos aquí presentes que estamos nun debate, así que con total liberdade poden intervir cando consideren oportuno. Falaba a candidata do BNG da cuestión do Pesón, anteriormente a candidata a reelección polo Partido Popular xa comentaba esas transformacións e tamén avanzaba algún proxecto de cara ao vindeiro mandato. Se lle parece, continuamos por aí ou por onde vostede considere. Cando queira. Cando queira. Bueno, pois de cara ao seguinte mandato, evidentemente o tema da vivenda é un tema complexo, pero non un tema en Marín, sino un tema con carácter xeral. É verdade que competencia autonómica e tamén dos concellos, e a través do plan xeral, o que si podemos decir en materia de vivenda é que a día de hoxe, co propio plan, é dicir, non podemos botarlle a culpa a que falta por desenvolver, co propio planamento hai 2.800 vivendas que se podían construir mañán de licencia directa, e polo tanto o que hai que atraer promotores, que atraer construción e, por outra banda, facilitar que a xente nova, que a xente xoven, tanto para alugar como para comprar, pois haxa facilidades, evidentemente, para poder tramitar unha hipoteca que non suba, como está pasando agora, e que, evidentemente, é un problema non de Marín, un problema con carácter xeral. Pasamos 34 anos sin planeamento, non nos olvidemos, e desde o ano 2008 foi a maior crisis da construción existente, desapareceron prácticamente a maioría dos construtores e promotores. Hai que desenvolver vivendas? Sí. Só no casco antigo? Discrepo. Estamos asilizando oficinas do ARI e áreas de rehabilitación e se rehabilitaron moitas zonas do casco antigo, pero todos estamos de acordo que hai que desenvolver un plan especial, por suposto, totalmente de acordo, pero ademais deso hai que facer outras cousas e creo que de cara ao futuro hai que ir a desenvolver zonas que teñan un atractivo para o inversor privado, para o público tamén, pero para o inversor privado tamén. Os edificios os construyen os promotores e os construtores, e creo que chega o momento que se a situación económica invirte, Marín ten unha oportunidade estratégica, ademais pola súa ubicación. María, eu non podo estar máis en desacordo con que dices, e te vou a decir por qué. Cando afirmas que é un problema global, non é certo, non é certo. O problema é de Marín. Mira, esta é unha gráfica onde vemos o número de vivendas construídas do ano 2010 en concellos equivalentes a Marín, equivalentes, vale?
Estamos por detrás, por suposto, de Sanxenxo, pero de Porriño, Vilagarcía, Pollo, Clalín, A Estrada, Arteixo, Ame, Redondela, Carballo, Allariz, Tui, Tomiño, Bueu, solo ganamos a Vilaboa. É dicir, nós temos un problema que non é que a xente non quera vivir en Marín, é que non poñemos as ferramentas dende o Concello para desenvolver zonas que se podan edificar. E existen, temos 42 suelos urbanos non consolidados, dos cuales se desenvolveron 0 metros cuadrados en 12 anos. 0 metros cuadrados. Nada, non se fixo nada. Despois temos unha proposta que presentamos a nosa primeira moción sobre o fomento de aluguer que vostedes votaron en contra. A primeira, que propoñíamos facilitar... Esos plans se están desenvolvendo. Están desenvolvendo esos plans en Marín, en absoluto. Claro, claro, 4 anos máis tarde, a Xunta de Galicia pon o mismo... Pero se están desenvolvendo ou non? Non temos unha oficina... Non temos a oficina de rehabilitación onde se gestionan algunhas axudas. Algunhas axudas, non, as axudas que existen nestes momentos por parte das administracións con destino a aluguer. María, algunhas axudas, non, as axudas que hai. Te invito a que le preguntes a alguén que queira alugar en Marín, onde pode alugar algo decente e a un precio razonable. Non, en Marín. Decente a un precio razonable, evidentemente. Digo vostede que ata o ano 2010 e que o plan se aprobou no ano 2012. Normal que non puderamos desenvolver. Non, é que isto dende o ano 2010, dos últimos 12 anos. Claro, por eso aprobamos o planeamento no ano 2012, lle estou dicindo. Pero que non se fixo nada en 12 anos, María, o que quero decir. Pero como que non se fixo nada? Non se devolveu. Primeiro, é que sin planeamento non se podía facer nada. Despois de 34 anos, home, algo faríamos. Leva 11 anos con planeamento en vigor. Pero vamos a ver. 11 anos gobernando cun planeamento en vigor. Desde o ano 2008, a crisis da construción foi evidente. A maioría das vivendas que se foron vendendo, alugando, foron vivendas que quedaron en stock, moitas, ahora que estes días falamos tanto de vivenda, da Sareb e demais, que se foron vendendo. E nos concellos limítrofes tamén, falo de Pollo, falo de Pontevedra, falo de Bueu. Marín, como ata o ano 2008 non tiña planeamento, non contou nesta crise con ningunha vivenda que se pudera ofertar. Esa é a realidade. E ademais, lle digo que non só é vivenda, que tamén, non só desenvolver só, que estou de acordo, sino que a día de hoxe e de mañán existen solares de licencia directa, e vostede o sabe porque fixemos unha xornada e dimos un dossier a moitos construtores e promotores que se poderían construir mañán. Mañán, non lle botemos a culpa a que non desenvolvemos determinadas horas do planeamento, non. Mañán se poderían dar licencia directa para construir un edificio. Solo dos datos. Efectivamente. Cando falamos de que é un problema de Marín, yo decimos porque son vivendas construídas dende 2010, en todos os concellos equivalentes. Porque tardamos 34 anos en ter un plan. Non, que non ten que ver o plan, que xa temos o plan aprobouse en 2012, María. Levamos 11 anos con plan. Cando había unha crisis da construción e da promoción, que non, María, que estas vivendas se construíron a partir de 2010, que levamos ao mismo tempo construindo vivendas que eles, e eles foron capaces de triplicarnos. É dicir, Marín ten unha parexa, e só quería puntualizar unha... Sí, imos co Benega. Sí, remate, imos co Benega. Non se preocupe. E quería decir, di vostede, hai solares con edificabilidade. Non só que criticamos, é a inacción municipal. E vou decir por qué. Hai unha figura da lei do solo que se chama o rexistro de solares, donde o Concello pode obligar a executar unha edificación ou vender o solar para que outro execute. Nós non temos ninguna... Vostedes en 12 non fixeron absolutamente nada para dinamizar por activa ou por pasiva todos esos solares. A xente non pode ter solares que son de edificabilidade directa abandonados. Eso non pode ser. E entonces temos que ver que ferramentas xurídicas temos, que son moitísimas, para que eso non suceda. Ben, deixamos intervir tamén a candidata do Bloque. Grazas. O certo é que levamos 12 anos de parálise absoluta e nestes 12 anos non se desenrolaron os plans, ademais de obrigatoriedade, recollidos no PSOE, e siguen con esa tarefa pendente. Levamos, dende o BNG, 12 anos insistindo en que é necesario, en que é preciso levar adiante o plan de protección de cascos antigos e o catálogo de hórreos, e que é necesario para a nova construción. Non me conten historias de que a parálise na construción ven debida á crise, porque noutros concellos sí se leva construindo e non están na situación na que está Marín. Non hai excusas, levamos 12 anos con un PSOE aprobado, tempo máis que suficiente para pôr en marcha estas ferramentas necesarias, imprescindibles, non só para edificación, sino tamén para rehabilitación. Temos un casco histórico que se está caíndo por falta de rehabilitación, e non é porque non haxa oferta, que hai moita, é por todos os trámites que se alongan tremendamente no tempo pola falta destes plans.
e que o problema é que non hai ferramentas dispoñibles, que non desenrolaron o esencial, como é o PESON. Por outra banda, os promotores e constructores, efectivamente, nesas jornadas ofreceuselle unha información para poder desenrolar nova construcción. Pero cal era a queixa? Que Marín debe facilitar esa nova construcción e dende o Concello non se está facendo. Non, Marín non resulta atractivo, a perda de poboación é unha constante que ninguén se atreve a construir porque que falta de dinamización económica, falta de dinamización cultural, falta de servizos básicos que atraian a mocidade a formar as súas familias en Marín e, evidentemente, con ese panorama, ninguén se atreve a facer nova construcción. Aparte de que é necesario facer modificacións no PESON, todas as que sexan precisas, para poñelo ao servizo da veciñanza para facilitar nova construcción, para facilitar rehabilitación e para así poñer un freo á perda de poboación en Marín. Bueno, pois están falando os candidatos a cuestión da vivenda, da necesidade de rehabilitar esas vivendas na zona histórica, unha zona antiga de Marín. Tamén podemos falar nesta parte do debate de cuestións relacionadas co mantemento, non? Das infraestructuras existentes no municipio e tamén os servizos de mantemento das distintas zonas e das distintas parroquias que compoñen o Concello de Marín. Bueno, pois eu non teño esa visión pesimista. A verdade é que son optimista, creo que temos un lugar estratégico, perfectamente situado, nunha contorna da capital de provincia, con un núcleo urbano moi potente, con outro casco urbano como o de Seixo, o segundo casco urbano do municipio, e creo perfectamente nas posibilidades e nas expectativas de Marín. Creo que temos as ferramentas e que temos que ter moi claro e diferenciar por onde podemos ir, pero tamén hai que ter moi claro que temos un concello con 15 millóns de euros de presuposto e que podemos facer o que podemos facer. O que non podemos é os concellos convertirnos en promotores ou construtores. Dito isto, en primeiro lugar, en Marín hai solares suficientes para a construción con licencia directa. Máis de 2.800 vivendas se poderían construir. En segundo lugar, hai que apostar polas zonas de un desenvolvemento que teñan un atractivo para esa promoción e construción e hai que lexir desas zonas urbanizables as que podan resultar máis atractivas. En tercer lugar, o casco antigo. Temos desenvolvido diversos proxectos e axudas na área de rehabilitación que están dando os seus froitos despois desde que creáramos a Oficina de Vivenda e de Rehabilitación do ARI no ano 2012. Levamos prácticamente 11 anos desenvolvendo axudas e sí, é verdade que nos gustaría que se rehabilitase máis, pero se rehabilitaron moitísimas zonas. En cuarto lugar, o mellor que quedou no planeamento foi a delimitación dos núcleos e das áreas de expansión. E teño que decir que intensamente despois do COVID, pero tamén antes do COVID, a maioría das licencias tramitadas en vivendas unifamiliares é tremenda no Concello de Marín. E creo que é moi bo, porque si quere facer unha hechura tamén do seu Concello, e nos temos a hechura que temos, creo que é importantísimo ter un rural vivo, conectado, con servizos, como é o de Marín, e poboado. E, polo tanto, nos apostamos por esas 4 liñas estratégicas. Eso foi o noso traballo destes últimos anos, con dificultades evidentes. A nadie hai que olvidarse que hai unha crisis constante económica nas familias para poder acceder a unha vivenda, para poder manter unha hipoteca. Non yo digo se a ten a interés variable co que está subindo neste momento. E, polo tanto, para a xuventude e para atraer poboación, esa é unha ferramenta clarísima. María, eu quedo un pouco sorprendido a veces porque te escoito e que calquera diría que levas 12 anos ao frente do Concello. É dicir, non podes decir 11 anos despois de aprobar un planeamento que hai que estudiar que suelos urbanos vamos a desarrollar e que áreas. 11 anos despois. 11 anos despois, María. Desde o teu despacho ves o Solar das Monxas, como exemplo perfecto. O Concello non ten capacidade económica para desenvolver o Concello ten capacidade, porque ten capacidade jurídica para reordenar a propiedade, para reordenar económica, para obligar os propietarios, vía impositiva, a executar o que pon o planeamento. Entón, o Concello que non quere facer nada, nin quere reorganizar a propiedade e poñer, porque é moi complicado, se non entra o Concello... Reorganizar a propiedade. Sí,
soa si fatal. se chama un sistema de cooperación, o pon o pexón que vostede aprobou tamén, o pon o pexón que vostede aprobou. Entonces, o que temos é que facelo. Cooperación, compensación, Pero expropiación. que xa estamos no de cooperación. Claro, Xa pasaron 10 anos, xa temos claro. nos capacidade de reordenar esa propiedade e poñela como ten que ser. Ou só nos pasa a Marín ese problema, señor Ramallo, porque calquera recorre Pontevedra ou Bueu, calquer outro espacio, e mira como, ou Moaña, mira como se desarrollan áreas. Os espacios que Nos se estamos desenvolven bloqueados. en Pontevedra O foron último iniciados antes do ano 2008. O último edificio que se fixo en Marín, como símbolo do fracaso, foi hai máis de 12 anos. Temos un problema evidente, e o ten Marín, que se as hipotecas, que se non sei que se a situación económica, o temos nós o problema, María, non o ten o resto dos concellos. Entonces, a mí me sorprende que tendo todas esas ferramentas, 12 anos gobernando, agora veñas a decir que a ver que zonas son interesantes. E vou poñer outro exemplo deste pasotismo, e o teño que chamar así. Sí, o teño que chamar así. O Concello de Marín, nun pleno, aprobou hai 5 anos a elaboración dun plan de protección do casco antigo. Hai 5 anos. 5 anos despois non se fixo absolutamente nada, e agora, porque volvimos a pedilo nós nun pleno, se vai a pedir unha subvención para facelo. Eso é o que vostedes priorizan a rehabilitación do noso casco antigo. E con eso poderíamos falar de tantísimas cousas. Donde se construye simplemente? No rural, o que ten posibilidade en núcleo... Pero se construye ou non se construye? No rural, o que ten a finca que pode construir porque o proxón o plantexa. Pero evidente... Que construye son os donos da parcela, evidentemente, os propietarios, non os concellos. A ver, os concellos temos as competencias que temos. E temos que, evidentemente, desenvolver un planeamento por distintos sistemas, cooperación, compensación ou expropiación. Nos por ningún o facemos. O Concello de Marín ten as competencias que ten e ten a capacidade económica que ten. Non se olvide. Tócalle a candidata do Bloque. Cabe lembrar que Marín non só lidera o ranking de perda de poboación, tamén lidera o ranking de concellos onde menos construcción se está elaborando, onde temos a renda máis baixa, onde en materia económica tamén imos liderando en perda de materia económica. Polo tanto, non é que sexamos pesimistas, como nos dicía, non, somos realistas coa situación que estamos vivindo e padecendo en Marín. E iso, precisamente, é o que nos impulsa a presentar un proxecto con ideas para que Marín avance, para que Marín saia desta situación. Eso é o que pretendemos e iso é o que nos anima a seguir traballando, porque queremos que Marín siga desenvolvéndose como se está desenvolvendo o resto dos concellos da contorna, porque Marín tamén ten capacidade como a ten o Concello de Poio, por exemplo, o Concello de Moaña. Son concellos que os temos a carón de Marín, que teñen menor número de poboación que Marín e que sí se está desenrolando, sí que están medrando en poboación, sí que se está facendo nova construción. Por que Marín non se pode, entón? Que é o que pasa en Marín? O sea, a luz dos datos é que algo se está facendo tremendamente mal en Marín para ter eses datos, para liderar todos os rankings en datos totalmente negativos. En canto a recuperación e rehabilitación, temos unha morea de edificacións históricas que se siguen derrubando. En Marín levamos máis de 3 décadas onde se cometeron verdadeiras aberracións urbanísticas, onde se destruiu edificacións históricas. Creo que non fai falta nomealas, pero vamos, como exemplo, o Priorato. Non sigamos cometendo o mesmo erro, non sigamos deixando que as edificacións se veñan abaixo. E si temos oportunidade para poder rehabilitar, si temos fondos, si hai cartos, o que hai é que traballar en propostas serias a longo prazo e ser realistas e querer a Marín, querer de verdade un futuro para Marín. Pois, parece así, se quería responder brevemente. Porque parecen novos, eu levo 12 anos, pero vostedes tamén levan uns 12, 8 mínimo no Concello, decir. A mí si fora de hablar parecemos novos, non. Sabedes perfectamente como funciona o Concello, sabedes o que se pode facer desde o Concello, sobre todo porque tamén vos correspondeu gobernar os vosos partidos tamén mínimo 12 anos. Ben, dito isto, pero xa si vou ter eu a culpa do Priorato, madre mía. Non dice iso en ningún momento. Dito isto, vamos a ver, as áreas de rehabilitación se delimitan e funcionan
como están funcionando a do Casco Vello de Marín, unido agora do barrio de Lameira. A Pero nosa non proposta está é facer tamén funcionando. unha área de rehabilitación no Canto da Area para seguir adquirindo axudas e invertir esa tendencia das casas que se abandonan e de facer esa rehabilitación. Ese traballo se leva a cabo facendo durante 11 anos seguidos. E si é verdade que o casco antigo, non, a oficina de rehabilitación é do ano 2012. Se aprobou no ano 2012. É a primeira vez que Marín tuvo unha oficina de rehabilitación xunto co ARI e unha oficina de vivenda, vamos, se xa me discuten eso. Non queren afectar a realidade, non. Eso, o que digo, non ten nada que ver coa expansión das áreas, dos núcleos, da vivenda unifamiliar e as posibilidades de obter efectivamente vivenda. Por que en Marín non se construiu en outros sitios sí? Repito, porque tardamos 34 anos en ter un planeamento, porque a crise da construción se iniciou no ano 2008 e agora o que trataremos é de invertir esa tendencia. De verdade que 12 pero de anos verdade, de tesón non dá para desenvolvelo? Pois non dá para desenvolvelo, non, pois sabe por qué? Bueno. Sabe por qué? De verdade, non. Pola crise económica. Claro. Bueno, da construción e da promoción. Pero solo pasa en Marín. No, influe os ali. solos que se están desenvolvendo O resto dos en concellos, Pontevedra, no. en Moaña, en Pollo, incluso en Bueu, coa Manzana Masó, foron iniciados anteriormente da crise do ano 2008. E son os solos que ahora mismo, o caso de Pontevedra, se iniciaron anteriormente, se están desenvolvendo agora. Todas as promocións e as execucións e desenvolvementos que se están facendo en Pontevedra se iniciaron antes. Pois facemos, se lles parece os candidatos, Pero non é facemos a primeira pausa da noite, de contado continuamos neste Contrastes Marín. De luns, noite de Contrastes Marín, aquí en Canal Rías Baixas. Falamos agora de economía. O primeiro, voulles pedir, como sempre, un balance da xestión económica do actual goberno local. Comezamos polo candidato do Partido Socialista, cando queira. Bueno, Marín, que sempre tuvo unha situación económica saneada, esa verdade, Marín non se caracterizou nunca, nin agora, nin en ningún goberno anterior, por ter tasas de endeudamento moi altas, nin por ter problemas financeiros. O que temos agora é unha situación que é o final dun ciclo, é dicir, a situación económica do Concello de Marín non se pode manter durante máis tempo. Por que o decimos? Bueno, pois porque hai dous indicadores principalmente en calquer economía municipal, que é a débeda pública, a taxa de endeudamento, e os remanentes de tesorería, que xa nos fan saltar moitas das alarmas, é dicir, nos, co actual nivel de ingresos que temos e os gastos que temos, é imposible que a situación se poda prolongar por máis tempo. Temos o maior récord de deuda da historia de Marín, o temos agora neste momento, e temos o mínimo nivel de remanentes probablemente da última década. Entonces, eso nos vai abocar a calquer goberno que chegue a partir de agora a enfrontar unha situación económica complexa. Complexa porque hai poucos recursos, maior débeda que existencias, e entonces vai a ser bastante difícil poder xestionalo. Récord de débeda no Concello de Marín nestes momentos, e o candidato do PSOE, imos coa candidata do BNG. Sí, pois neste sentido, dende o BNG, sí que discrepamos un pouquiño porque sí creemos que hai marxe de endevedamento. De feito, nestes 12 anos de goberno do Partido Popular sempre presentaron uns orzamentos calificados como continuistas, e precisamente o continuismo é o que está colocando a Marín na situación na que está, na situación onde os datos son tremendamente negativos e onde hai que frear esa situación, e para frear a situación hai que facer un esforzo e adicar maior orzamento. Un concello pode permitirse maior endevedamento sempre e cando mellora a situación da localidade, sempre e cando se cumpla cos servizos precisos para a veciñanza. Esa é a súa función. E un concello está traballando cos cartos da veciñanza para a veciñanza, polo cal hai que saber xestionalos e hai que dotar ao concello dos recursos precisos. E é que volvemos ao mesmo, Marín está nunha situación límite na que hai que tomar medidas urxentes xa. Non se pode seguir apostando polo continuismo, non podemos seguir nunha liña, como din, de continuista.
hai que rachar con esa situación. E en canto aos sectores productivos e de promoción económica, dende o BNG levamos pedindo durante estes anos que o goberno municipal debe apostar máis claramente e decididamente polo comercio local e polo asentamento de novas empresas para a creación de postos de traballo e para apostar por unha economía local. Bueno, pois de contado, seguimos falando deses sectores productivos que xa introducía a candidata nacionalista, pero ainda queda escoitar a candidata a reelección facendo balance da súa xestión económica. Comentaban por esta banda esa cuestión da débeda. Vostede que balance fai destes últimos 4 anos? Bueno, pois, como lo medible non é opinable, pois eu penso que os datos están aí. Non lle podo consentir o candidato socialista que diga que temos maior débeda da que eles nos deixaron no ano 2011. E lle vou a decir por qué, porque o medible non é opinable. No caso da deuda, cando tomamos posesión no ano 2011, a situación era a seguinte: se debían 3 millóns de euros a acreedores, a proveedores do goberno do PSOE e do BNG, se debían 2 millóns de euros a maior, 3 millóns de euros os hubo que pagar co orzamento municipal. E 2 millóns de euros tuveron que acollerse ao plan de pago a proveedores, acorda? Cando se lle debía cartos, se acollían ao plan de pago a proveedores. E hubo que pedir un préstamo, que foi posteriormente amortizado. Por lo tanto, 5 millóns de euros. 5 millóns de euros. Neste momento, temos 4,5 millóns de euros de débeda. E sabe por qué? Unha parte é a débeda á empresa Urbaser, porque non se lle fixo ningunha actualización dos seus costes do servicio desde o ano 2000. E tuvimos que acollernos a ese plan de pago a proveedores. E despois hai outra parte da débeda que é para financiar os fondos europeos, concretamente o equipamento sociocultural. Isto é o que hai. Do remanente, no ano 2011 había 970.000 euros de remanente. 400.000 se utilizaron para pagar inicialmente a primeira actualización de Urbaser e quedaron 570.000 de remanente. A día de hoxe, ano 2023, vostede sabe, porque se non o soupera, entenderíao, pero sabe, temos 2,5 millóns de euros. E fixemos cousas co remanente, porque se en algunha cousa estou de acordo coa candidata do BNG, o que non están de acordo son vostedes entre sí, para gobernar xuntos van ter problemas. Pero o que estou de acordo coa candidata do BNG é que hai que tratar de endeudarse para as cousas, entre comillas, que merezan realmente a pena. Nós non nos endeudamos para o día a día, para o gasto corrente, para cousas que hai que ter co orzamento municipal. O noso orzamento municipal é un orzamento escaso, un orzamento para o noso concello, con nosos habitantes, vamos, a nosa capacidade, 15 millóns de euros. Outro día, cando falaba con un periodista, me decía, como facedes? Pois con moita dificultade, porque como vostedes saben, no noso orzamento non van inversións. Todas as inversións realizadas en Marín se fan con cargo a subvencións de outras administracións, da Diputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia ou con cargo a fondos europeos. Ese é o noso itinerario. Pero nós conseguimos pasar 12 anos, non creo que podamos manter moitísimo máis, sin subir os tributos, nin impostos, nin tasas. Eso foi a nosa carta de presentación e o noso balance, pero o medible, como eu decía ao principio, non é opinable. Bueno, pois, de contado, se eu considero candidato socialista, podemos seguir falando desta cuestión, pero tamén xa vou introducindo o que introducía uns minutos a candidata do BNG, a cuestión dos sectores productivos, de medidas que se poidan impulsar dende o goberno local para o fomento do emprego, de novo candidato do PSDG. Sí, bueno, María, aí faz unhas cuentas un tanto extrañas coa suposta débeda que atopas ao chegar. Esa débeda non é tal. Unha cousa que non este sin pagar a factura e outra cousa que están os cartos para pagar esas facturas, porque eses cartos non estaban do outro lado. É dicir, eses cartos non os truxeches da casa, de 2 millóns, de 2 millóns, pero non de 5 millóns. A débeda... 3 hubo que pagalos co orzamento municipal, e 2,5 co plan de pago a proveedores. Co orzamento municipal pagamos todas as débedas, todo o que lle debemos aos acreedores, todos o que lle debemos, todas as facturas. O que quero dicir é que todas as facturas que pagamos, o pagamos con orzamento municipal. E se nos chegamos a ver agora, pois 2 millóns e medio de facturas... Para gasto corriente. 2 millóns e medio de facturas para pagar os gastos que temos agora deste semestre. Gasto corriente, festas de primavera, a periodista que tiñan contratada. O que quero dicir, mire, é un pouco sorprendente a deixadez que hai en temas capitais para Marín e para o futuro de Marín.
E o tema do solo empresarial é un deles, e é imposible entender como algo tan importante para o futuro de Marín, para que a xente poida traballar e poida asentarse en Marín, o temos sen abordar. 12 anos despois de que vostede sea alcaldesa, señora Ramallo, non se fixo nada para desenvolver un novo espacio empresarial. Nos propuxemos dúas cuestións. Propuxemos un coworking para emprendedores que votaron en contra, e propuxemos que Zona Franca nos faga un estudio para identificar novas áreas empresariais, votaron a favor, benvido sexa, 12 anos despois. Tivemos que vir nós, 12 anos despois de que vostede goberne, señora Ramallo, propoñendo algo tan básico como que se identifiquen solos empresariais donde se podan ubicar pequenas naves, pequenos talleres, compatibles co entorno donde se vai a ver. Todos sabemos das dificultades que hai dos polígonos industriais. Un polígono industrial a gran escala en Marín non ten cabida. Non ten cabida, non temos a orografía precisa, pero pequenas áreas empresariais o que hai é que buscalas e poñelas en valor e permitir que a xente traballe e se queda a vivir aquí. Cando non facemos que a xente poida vivir, nin poida traballar, é imposible que se poidan quedar. Por eso Marín perde poboación, porque non hai nin posibilidad de emprego máis alá do porto, porque vostede todo soluciona co porto, porque o porto ten vida propia, do outro lado da valla ten vida propia, pero o que ten que facer vostede da valla para aquí, vostede eso o ignora completamente, non lle dá importancia, é unha importancia capital. Falan dende o Partido Socialista da necesidade de solo industrial, imos co Benega. Grazas. Só un matiz en relación á situación económica do Concello. Efectivamente, Marín ten unha capacidade económica escasa, mas a realidade é que estamos afrontando unha equipación sociocultural con sobrecustes, que vemos como se fixeron unha serie de actuacións na Avenida de Ourense ou no Paseo Alcalde Blanco, tamén con sobrecustes, e que, ainda por riba, non ofrecen un cambio sustancial. Dito isto, cambiando xa de tema e falando pois da necesidade dun espazo empresarial, tivemos a ocasión, hai 12 anos, estábase traballando pola dotación dunha zona empresarial, comercial, desbotouse esa proposta, non foi posible chegar a un acordo, non foi posible desenrolalo, mas a necesidade de asentar e atraer novas empresas, novos comercios para Marín, eso é incuestionable, polo que dende o BNG apostamos claramente pola creación de viveiros e de incubadoras de empresas. Isto podería estar ubicado en diferentes zonas de Marín, en diferentes parroquias, o que, ademais de crear postos de emprego, vai a dinamizar a situación económica de diferentes parroquias. En Marín temos boas conexións para poder leválo a cabo, polo tanto é unha opción que non vai causar molestias á veciñanza, que podemos asentar empresas en Marín tan necesarias, que podemos ofertar así, crear e apostar pola creación de postos de traballo e que a nosa mocidade non teña que marcharse de Marín en busca de futuro. É outro xeito máis de reter a poboación en Marín e, ademais de reter, de atraer poboación, apostar pola creación de postos de emprego. Estas medidas son totalmente viables, só hai que ter vontade, porque é moi sinxelo leválas a cabo. É simplemente a dotación de espazos que tamén serían viables. Temos espazos en diferentes parroquias que poderían acoller estes viveiros de empresas, estas incubadoras de empresas, e apostar polo futuro. Toca a María Ramallo. Bueno, eu vou facer un repaso do panorama económico, sobre todo de emprego que temos en Marín. A maior capacidade de emprego que temos en Marín, eu levo sempre por bandera, é o noso porto de interese xeral do Estado. É un dos 5 portos de interese xeral que medra, hai máis empresas no ano 2023 que no ano 2011, hai máis empresas, hai máis comercio e comercios e apertura de comercios no ano 2023 que no ano 2011, e polo tanto non podo deixar pasar de decir e xa no emprego me parece o dato relevante, porque os datos de paro do ano 2011 era do 22% e do ano 2023 é do 11,5%. Entonces, como decía no bloque anterior, o medible non é opinable. A maiores diso, a segunda fonte tamén de emprego, eu o digo sempre, o comercio local, a hostelería. Evidentemente, nesta pandemia houbo tamén bonificacións nos recibos, bonificacións nas tasas das terrazas da hostelería, que foi moi importante, non todos os concellos limítrofes que
que vostedes sempre os teñen de referente o fixeron. Creamos un espacio emprendedor, un viveiro de empresas gestionado pola Asociación de Jóvenes Empresarios que pon en valor o produto do mar. E temos tamén, eu sempre o digo, porque a veces pasa desapercibido, o noso centro universitario, o noso campus universitario de referencia, que é a Escola Naval, que tamén un centro importante de emprego, porque moitísimas empresas, ter máis de 500 ou 600 personas durante máis de 9 meses ao ano, xeneran, sen dúbida, un movimento moi importante para Marín. Marín é un sitio perfectamente comunicado, perfectamente ubicado, a mellora urbana posta de releve nestes últimos anos favorece a nosa mobilidade, non podo estar de acordo en que Marín necesite unha zona industrial ao uso. E lle vou a decir por qué. Nos falamos de antes, estaba vostedes gobernando. Antes igual había posibilidade. Eu recordo dar sempre a batalla, pico e pala, a posibilidade de ter unha zona empresarial, industrial, no linde con Moaña, que non foi capaz de que nadie admitise no propio planeamento. No plan xeral iba unha zona, a zona do Pituco, que foi recurrida, temos que borrala do planeamento. Por lo tanto, eu non creo nesas zonas industriais empresariais que están perfectamente servidas co porto. E despois non podo admitir que despois de dar tamén a batalla dos postos de traballo e da permanencia de ENCE, en fin, cada un sabe perfectamente onde estamos. Vai agora o candidato socialista, introducía a candidata popular tamén a cuestión do comercio e da hostalería, tamén medidas que poden contemplar os distintos candidatos aquí presentes sobre o apoio tamén a estes sectores, pero intúo que o candidato socialista quere responder á cuestión do solo empresarial, neste caso. Sí, o sea, que me deixa atónito. O sea, vostede, como alcaldesa, afirma aquí que non pode estar de acordo en que Marín teña unha zona empresarial al uso. Non, unha zona industrial grande ao uso porque é inviable. Un polígono en gran escala non é posible, xa o falamos antes. Pero que tampouco a pequena escala, señor Ramallo. Vostede é que non se preocupa ni a gran escala ni a pequena. É que vostede en 12 anos non fixo nada, señor Ramallo. Mire, vostede fai unha trampa cando presenta, cando vostede dice que onde hai datos, mire, vostede o que está comparando, dice, no, é que en 2011 había máis paro e menos empresas que en 2020. Había en Marín en toda España, señor. Nos 8.800 concellos de toda España, hai menos paro agora, menos, por favor, déxeme terminar. Hai menos paro agora, nos 8.800 concellos que hai en España, hai menos paro agora que hai 12 anos. Eso non é mérito, é a situación e a coyuntura económica. Pero mire, si nos comparamos con concellos, nese mesmo período, Marín sempre sale mal, en calquera comparativa. Mira, somos dos concellos que máis comercio local perdeu nos últimos 7 anos, un 14%. Non estou de acordo. Somos, bueno, non está de acordo, vale. Non estou de acordo. Cando vemos a taxa de crecemento empresarial, mira, Ponteareas, Porriño, Bueu, Sanxenxo, Cangas, Pontevedra, Redondela, Vilagarcía, Moaña, o sea, concellos do noso entorno. Marín sempre é o que máis decrece e o que máis tarda en salir adiante. Cando falamos de que Marín ten un problema, Marín, é que crecemos as nosas empresas a metade de ritmo co resto da provincia e a menos da metade que o Morrazo. É dicir, temos un problema de emprego en Marín, María, e non o queres ver, e me sorprende e me doi, porque desta bancada sempre hubo predisposición para poñernos do lado voso durante estes 12 anos de goberno para intentar conseguir cousas para Marín, pero que non tedes interés en cambiar nada, María. É unha falta de iniciativa e de dinámica, de pelear polo importante. Sí, hombre, imos coa candidata do bloque que contadimos con vostede, Venega. Sí, temos menos paro e tamén temos menos poboación. O certo é que os datos, e non son datos que digamos non, son datos do Instituto Galego de Estadística, e o que reflexan é perda do sector primario, perda no sector productivo, perda no sector servizos, e no sector servizos entra o comercio local. O comercio local o que precisa é maior apoio por parte do Concello. E non nos vale, ademais, con levar adiante campañas a un mes antes das eleccións. Levamos 4 anos pedindo campañas a pé de rúa para aposta polo comercio local. 4 anos pedindo. Porque é necesario, porque é a dinamización económica circular do noso Concello, porque crea postos de emprego, porque dá vida ás vilas, porque cos comercios pechados, Marín morre, e cada vez hai máis comercios pechados. Eu estou a pé de rúa todos os días e recibo, ademais, as críticas e a situación que me trasladan dentro do comercio local. Porque son usuaria todos os días, son usuaria do comercio local de Marín e me trasladan a súa situación diaria e como están agonizando, como piden axuda.
Esa é a situación que temos. E se non contamos con un comercio local dinámico, Marín seguirá en decrecemento. Logo, outra cousa, en ningún momento falamos de zonas industriais. Efectivamente, a zona industrial que temos en Marín é a zona do Porto. Esa é a zona industrial de Marín. Non apostamos en ningún momento por maior creación de zonas industriais, nin de polígonos en ningún momento. Non estamos falando diso. Estamos falando de viveiros, de naves situadas en sitios estratégicos en diferentes parroquias, que non ten que ser un conxunto, en diferentes lugares. Esa é a nosa aposta clara e decidida, que crearía postos de emprego tan necesarios para Marín. Hai que atraer xente, hai que tomar medidas inmediatamente, dende xa. Partido Popular. Ben, pois, vamos a ver, é que hai datos que son así. É dicir, que unha conxuntura xeral será para o bo, pero tamén será para o malo. É dicir, hai máis comercios, señor Pazos Lamoso, non se ría, hai máis empresas, señor Lamoso, non se ría. Dende que hai datos, hai máis empresas e hai máis comercios. Evidentemente, a conxuntura, eu estou de acordo, pero non agora en campaña electoral. Fixemos moitísimas campañas de apoio ao comercio local. Eu non creo tampouco, señora Santos, eu non creo, e que non creo, que haxa que ter en cada parroquia un viveiro de comercial e de empresas. Non, nos apostamos polo que estamos facendo agora, por mellorar a reforma urbana, comercio de proximidade e os que están situados. Non apostamos por crear zonas comerciais dispersas en cada unha das parroquias. Entón seguiremos caindo de poboación. O sea, o que non se pode é facer un plantexamento que ademais sabedes perfectamente que non vai a funcionar. Porque non está funcionando noutros sitios, o declive do comercio local e de determinado comercio de proximidade obedes, e que non apostades nin cando gobernades noutros sitios. Como non? Barro. En Barro estás elevando adiante. Por favor, non comparedes Marín con Barro, con todos os meus respetos para Barro. Marín ten outra fisionomía. E non se está facendo nada por cambiarla. É un casco urbano moi intenso, o de Marín en concreto, o de Seixo. Nos apostamos por seguir facendo reforma urbana, facilitando que a xente vaya ao comercio local, facendo campañas de dinamización, poñéndose en valor, e a pandemia veu efectivamente para facilitar eso. Eu non creo que en cada parroquia teñamos que ter un viveiro comercial ou un asentamento en concreto, porque non me parece productivo. Infórmese en que consiste un viveiro de empresas e unha incubadora. Porque ao mellor estáse facendo unha idea... Deixamos que remate, xemos como vostede e logo como vostede. Pero que me vou a informar se temos un no Porto. Non estamos falando ao nivel do Porto. Se temos un viveiro de empresas no Porto. Por favor, infórmese do que estamos falando. Si o temos, onde están ubicadas... Pero un momentiño, porque eu vou seguir introducindo temas, por iso de ir avanzando, tamén temos que falar do turismo, estamos en plena ría de Pontevedra, así que o turismo tamén é unha parte moi importante para o Concello de Marín, e tamén lles propoño que nos comenten as súas ideas a respecto de iniciativas, por exemplo, culturais ou deportivas, que a fin de contas tamén atraen a moitísima xente, non, a ese tipo de eventos as distintas localidades da nosa contorna, e iso tamén implica riqueza, porque que nos visita tamén deixa cartos nas distintas localidades, a ver por onde tira desta volta o candidato socialista. Sí, mira, por acabar un momento na ronda anterior, señor Ramallo, é que vostede cando goberna se despreocupa dos problemas, eu teño que decir así, mire, nos últimos 6 anos ni siquiera pedimos a subvención para un orientador laboral. Podíamos ter implantado un plan de emprego juvenil, por exemplo, en colaboración coas empresas do Puerto, por exemplo, 4 plans, eses plans que os aprobamos no 2011, entonces, vostede leva 6 anos sin pedir ni siquiera, sin molestar, sin pedir a subvención por un orientador laboral que nos favorece a contratación de xóvenes. Pero si tiñamos 3 contratados. Cando nos propuxemos, e agradecería que non me interrumpira cada palabra que fago. Pero non diga cousas que non son. Cando nos propuxemos un espacio de coworking para que os autos... Debemos ser o único concello da provincia, concello medianamente de tamaño medio, que non ten un coworking. É terrible, pero é así, e o desinterese máximo, señora Ramallo, vostede eso, con vostede non vai. A única campaña que vostede fixo para fomento do comercio é a de Marineando, é ir polos sitios, sacándose unha foto e dicendo, pero vostede é goberno, vostede, a critico, a xente pode gustarlle un montón de cousas, é o que critico que vostede ten o que goberna moitísima máis capacidade para cambiar as cousas que os que non gobernan. Entón, cando vostede se limita a sacar unha foto nunha terraza,
e poñendo marineando, eso non é dinamización do comercio local, eso non é algo, entonces, non se ría deso no, porque mira, comete un sabe o que é erro, unha campaña que funcionou? Por exemplo, cando propuxemos a zona de aparcamento comercio, a propuxemos en 2019, a levamos a cabo, alégrome, funciona ben? Sí. Estamos satisfeitos? Sí. Entonces, eso sí que é traballar con propuestas serias, que se propoñen, se debaten entre os grupos e se sacan adiante. Entonces, nós o que vemos é que non aposta polo comercio, non aposta pola empresa nin polo suelo empresarial e se limita a decir que o puerto, bueno, que o faga o puerto e pouco máis. Bueno. Imos co Benega. Sí, pois en materia de turismo opinamos que hai moitísimo traballo por facer. O turismo en Marín non pode quedar solamente en actuacións das praias nos 3 meses de verán. En Marín hai que traballar e elaborar diferentes actuacións para ter un turismo sustentável ao longo de todo o ano. E temos, ademais, potenciais de abondo para levar a cabo estas actuacións. En primeiro lugar, e temos que falar deste tema, porque está preocupando moitísimo a veciñanza, que é o mantemento e posta en valor do antigo peirao de Marín. Dentro do Partido Popular levan a proposta de realizar ali unha piscina de agua salgada cando estamos apostando moitísimos colectivos porque ese reduto único que queda en Marín de tradición mariñeira ten que ser conservado e posto en valor. E o que propoñemos, ademais, é que aí se construa un museo ao aire libre de embarcacións tradicionais. Repito, que se poña en valor. Logo, é necesario, imprescindible, levamos 12 anos escoitando a proposta de poñer en valor tamén o lago de Castiñeiras, pero nunca chega a cabo. 12 anos despois, Castiñeiras sigue sin ser posto en valor, con pequenas actuacións moi puntuais, pero sin levar a cabo. Castiñeiras, o pulmón verde de, xa non digo de Marín nin do Morrazo, sino de boa parte da contorna de Pontevedra. Un luxo, e sigue sin levarse a cabo. Logo, apostamos tamén claramente pola posta en valor do Castro da Subidá, o Parque da Brea, sitios cunha riqueza increíble, cun patrimonio arqueolóxico, que debe ser recuperado e posto en valor. O Castro da Subidá é necesario seguir con esas excavacións. E falando do patrimonio arqueolóxico de Marín, temos un inmenso material, unha riqueza tremenda, e está en estado de abandono cando non de perigo. Levamos anos pedindo actuacións para o Menhir de Currás, para a súa conservación constante, para a súa sinalización, para a súa difusión, o petróglifo da Godalleira, que está en risco de desaparecer e non se están levando a cabo medidas para a súa conservación, a Mamoa de Pastoriza, a Mamoa do Chan da Armada, onde están sin sinalizar e cheas de silveiras. É necesario recuperar todo ese patrimonio, poñelo en valor e difundilo. Bueno, pois nesta rolda rematamos coa candidata popular. Remato unha sola puntualización con respecto ao tema do aparcamento, do estacionamento 2 horas, que é o que vostede se refería como a zona comercial. Tuvo unha primeira fase, funcionou moi ben, se ampliou a unha segunda fase, tivemos a posibilidade de ter máis de 15 aparcamentos disuasorios acondicionados, ben a través de cesións ou ben a través de contratos de aluguer, que creo que lle dou un apoio extraordinario ao comercio local. Eu solo para puntualizar. Pero xa meténdome no tema de turismo, fomos capaces de xestionar un plan de sostenibilidade turística donde temos a posibilidade de invertir ao longo destes 2 anos 2 millóns de euros. 2 millóns de euros que van a poñer en valor a senda do litoral, unha nova senda desde Portocelo a Guete. Por suposto, as nosas playas con máis dotación e melloras de acordo, efectivamente, co planamento e con esas medidas tamén de aparcamientos disuasorios que temos de apoio ás praias. Desenvolvemos, claro que sí, señora Santos, o patrimonio arqueolóxico, o LUNS, a Ruta das Malmoas, non, 12 anos despois non, sempre, e de acordo, sempre. Seguimos con promesas. Non, seguimos con promesas, non, cunha aposta decidida. Sí, pois, a verdade é que sí. E non lle podo admitir exactamente, entendo que vostede non vai a poñer de releve cousas que se fixeron en Castiñeiras, pero se invirtiu a tendencia total. Se fixeron actuacións no lago que se quedaba sin agua, se estableceron 2 asadores para que podan ser utilizados toda a época do ano, se fixeron 2 parques infantís que estaban destrozados. A problemática da falta de agua en Castiñeiras. Solo ese termino, é unha colaboración intensa cos donos do propio
propio lago de Castiñeiras, é dicir, as dúas comunidades de montes, neste caso, que pertencen a Marín, tanto de San Xulián como a de Santo Tomé de Piñeiro, cunha aposta decidida por facer unha mellora e unha recuperación ambiental, en colaboración, e lle invito a todo o mundo que o visite, coa Asociación e a Fundación Juan 23, que está facendo un desenvolvemento dun proxecto, dun viveiro de cara a profesionalizar e a poñer en valor toda esa zona, de verdade, digno de admirar. Toda a nosa aposta de coordinación de todo o que se invirta no lago de Castiñeiras va a ser da man das comunidades de Montes e de Juan 23. E creo que tenemos os ingredientes perfectos. Vamos a facer unha cousiña porque vexo por aquí que quedan cousas no tinteiro. Vamos a facer unha rolda rápida para que vostedes os tres... Sí, imos por orde, seguindo a orde que tiñamos establecida nesta parte do programa. 30 segundiños para cada un de vostedes, PSOE, BNG, e rematamos co PP. Eu non podo deixar de tratar o tema da dársena, que me parece o maior disparate que se vai a perpetrar en Marín, pero en décadas. Señor Ramallo, a dársena é o último espacio mariñeiro que queda en Marín. Eu lle pediría que recapacitemos todo da importancia, do valor das cousas e do que significan para Marín. Marín non é calquera cousa, Marín foi e naceu do mar e somos xente de mar. Non perdamos, é dicir, a mí me dá pena ver o seu programa e ver que o único que fai é quitar as barcas e deixar ali unha especie de laguna de baño absolutamente que desvirtúa o que é Marín. Eu lle pediría sentido común e non facer ese tipo de disparates. 30 segundiños para o BNG. Leva 12 anos de retraso, empezando polo lago de Castiñeiras e a súa posta en valor. Por certo, o arranxo do tanque de Castiñeiras, que se non me equivoco se realizou como hai 4 anos, e tivo un investimento duns 3.000 euros, levábase anos, con perdas, pois menos. Moito máis. Que va. Os parques e os asadoiros, estou falando do arranxo do tanque, onde había anos que se estaba pedindo o seu arranxo e non se fixo nada hasta que se creou unha plataforma que estaba facendo un chamamento para que se adecentara dunha vez por todas o tanque. E xa para rematar, outra das promesas que teñen pendentes e que salen agora anunciando a creación dun espazo para autocaravanas, algo tan necesario para atraer turismo en Marín, aprobado hai 4 anos en pleno municipal e a día de hoxe sigue sin executarse. Últimos 30 segundos para o Partido Popular. Ben, esquemática. O cementerio de Barcos. Eu estou encantada de que se fale do cementerio de Barcos gracias á proposta do Partido Popular. Grazas, encantada de que se fale, porque parece que tropezaron con el ahora. Dito isto, nós o que tratamos é de facer dese espazo único, estou de acordo, pero mellorado, porque tal e como está é desastroso. Desastroso os muros, o embellecemento do entorno e a posibilidade de bañarse. Area no fondo e espacio ao redor, que creo que se pode poñer en valor perfectamente. E recollo a idea, porque non somos nada tercos, señora Santos, encantados de poñer ao redor un espacio de posta en valor das embarcacións tradicionais, con panés, cun espacio ao aire libre, por suposto, pero que a dársena se pode utilizar. Hoxe en día nos estamos, e ademais non o ocultamos, non é incompatible, non é nada incompatible. Eu lle invito a que se sume a este proxecto, e evidentemente, non faga a súa campaña só deso, porque se vai a arrepentir, porque vai quedar estupendo. Sospeito que os candidatas aquí presentes estarían encantados de continuar falando destas cuestións, pero é que temos que marchar a publicidade, estamos de volta de contado. Derradeira parte deste Contrastes Marín aquí en Canal Rías Baixas, aínda moitos asuntos que tratar, así que imos por partes, comezamos falando de políticas sociais e igualdade e a quenda do BNG. A política social debe ser un dos piares máis importantes do Concello, a defensa e protección de servizos esenciais como son a sanidade e o ensino. Marín merece potenciar os servizos públicos de calidade, en especial atención aos centros de sanidade como son o de Marín ou de Seixo e como punto de atención continuada. E aí temos que dicir que o Concello, o Goberno de Marín, en ningún momento dou a cara pola defensa destes servizos. Levamos anos vendo como se está levando a cabo o desmantelamento da sanidade pública, como se está levando a cabo a privatización de servizos públicos e o Goberno municipal negando esta situación.
é hora xa de dar a cara e de defender unha sanidade pública de calidade para toda a veciñanza de Marín, pero que ademais Marín tamén merece apostar claramente polo ensino público, defendendo os centros de ensino públicos por riba de todo. E vostedes, o Partido Popular, terán que cargar nas súas costas co vergoñento peche dunha escola infantil, o centro de Nosa Señora do Carme, un centro modélico, por certo, e que aí non saíron en defensa deste centro educativo. Marín non se pode permitir que se peche ni un centro público máis. E evidentemente non se debe permitir que a nosa veciñanza non teña uns servizos sanitarios dignos, con un PAC pechado, sin persoal, tendo que desplazarse a Bueu, cando non ao Hospital Montecelo, co colapso que iso conleva. E iso vivímolo na comarca de Pontevedra o Salnés, na área sanitaria. Un colapso tremendo, unhas listas de espera que ainda a día de hoxe podes esperar até unha semana para ter unha cita con un médico de cabeceira. Evidentemente, todos estes recortes veñen do goberno da Xunta, pero o goberno municipal debería ser o primeiro en dar a cara e en reivindicar melloras para a sanidade pública e, evidentemente, para o ensino público tamén. Pois, precisamente, imos coa candidata do PP. Bueno, pois, evidentemente, en política social e igualdade, que é o bloque que nos toca, si me gusta xa falar en primeiro lugar da sanidade. É verdade, eu o digo con todo o respeto, non é verdade que non se recoñeza a situación, o temos debatido en numerosos plenos, pero as cousas e a verdade é como están, e hai que facer unha radiografía de como están os centros de saúde, neste caso de Marín e de Seixo. Foi a miña visión desde o primeiro momento e así o mantuven permanentemente en contacto coa Xunta de Galicia, que é a competente neste caso, en que se cubriran o antes posible todas as prazas de médicos de atención primaria en Marín. Neste momento eu non quero facer ningún alarde, o contrario, con toda a humildade e con toda a tranquilidade, teño que decir a realidade. Todas as prazas dos médicos de familia, as 14 médicos de familia do Centro de Saúde de Marín e as 2 prazas do Centro de Saúde de Seixo se atopan cubertas de xeito permanente. É verdade, a nadie se lle escapa que na sanidade, non en Marín, na área de Pontevedra Salnés, evidentemente houbo as súas dificultades, pero con carácter xeral na Comunidade Autónoma de Galicia e noutras comunidades autónomas, como estamos vendo, hai falta de médicos de atención primaria. Neste momento en Marín non, pero a verdade é que non o hai. O que non pode ser é que, claro, que despois, cando se adopten medidas ou solucións ou se aposte por determinadas concursos de méritos para cubrir prazas e demás, non se apoie desde outras instancias. Eu teño a conciencia moi tranquila, me sigo preocupando polos meus veciños con respecto á sanidade, en estos momentos a radiografía é a que, con todas as dificultades, pero tamén con toda a realidade. Con respecto á asistencia sociosanitaria, evidentemente, pero tamén a atención á dependencia. Desde o Concello fixemos un incremento das prazas de atención á dependencia, das prazas de atención á terceira idade, tamén financiamos os comedores escolares nos centros educativos, e aí me vou a parar. É verdade que se pechou o centro de infantil Virxe do Carmen, pero lle falta a segunda parte, se abriu educación infantil no colexio do Sequelo, que non tiña educación infantil e que estaba enfrente do anterior Virxe do Carmen. Polo tanto, eu fun da aposta decidida, porque creo que o CEIP do Sequelo ten que ter educación infantil e educación primaria para garantizar permanentemente a poboación nese centro. PSDG. Bueno, María, eu creo que si algo caracterizou este mandato en tema sanitario foi que si algo nos quedou claro que Marín non pode contar contigo ni como alcaldesa cando hai que reivindicar algo a Xunta. Eso nos quedou claro a todos. Non participaches de ningunha das accións, non manifestacións, non, accións de todo tipo, cadenas humanas, reparto, recollidas de sinaturas, ir ao Parlamento, de todo, un movimento veciñal único, xa me estás interrumpindo de novo, María, un movimento social con 17 asociacións de todo tipo, que se mobilizou en defensa dun centro de saúde como foi o de Seixo, que estaba sendo desmantelado. E polo de Marín, que tiña unha situación de precariedade total, e se algo aprendimos é que a alcaldesa nin estaba, nin se lle esperaba, porque vostede non era alcaldesa, vostede era a representante do Partido Popular en Marín. Sabe que non. Sí, sei que sí, perfectamente sei que sí, e iso foi o que fixo vostede en todo o tema da sanidade. A vostede lle importou ben pouco
todas as mobilizacións, todos os recursos, todas as mocións, todas as iniciativas que se fixeron. Por qué? Porque a quen se lle reclamaba era a Xunta do PP. Entón, vostede aí se desmarca. Se lle reclaman ao goberno de Pedro Sánchez, entón, vostede se suma a todo. Se suma, pois, a fibra, a reclamar a fibra, ou calquer outro problema que haxa, vostede aí se suma, porque vostede actúa así. E mire, Marín, un dos problemas que temos en Marín, gordos, e que temos que abordar, é o tema da falta de unha residencia e espacios para maiores. Nós en Marín temos máis de 1.600 maiores de 80 anos, que non teñen plazas. É dicir, cada vez o problema vai ir a máis. Temos que poñernos xa na procura dunha residencia, onde poidan estar, e non se teñan que ir a Ribadumia, a Ourense, e por Galicia adiante, como ten a xente os seus tíos, os seus abuelos, os seus pais. Nos apostamos por unha enseixo pública, apostamos, e o decimos no programa. Entón, eu sí que quería poñer o foco sobre o importante que neste caso agora é o tema das residencias de maiores, porque temos unha población moi envellecida a que non estamos dando ningún tipo de solución. E queremos propoñer só dúas cousas. Queremos poñer un botón 24 horas de alarma que nos poidan mobilizar os nosos servicios municipais, de policía, de ambulancias, etc. E queremos tamén que poidan contar con novos espacios senior de co-living, co-housing, especies donde poidan vivir cómodamente xente maior, non necesariamente baixo un formato de residencia. Bueno, creo que a candidata do BNG quere seguir falando de servizos sociais, podeno facer, pero tamén xa vou introducindo as medidas a prol da transición ecolóxica. Pois en tema de defensa da sanidade, a verdade é que o Partido Popular fixo unha defensa moi ambigua e no último momento. No BNG levamos 14 anos denunciando o desmantelamento, a privatización, en mocións continuas ao pleno municipal e a negativa sempre foi a do non. Nunca apoiaron mocións ata, podo dicir, os últimos meses. Pero que se privatizou? Servizos da sanidade pública. No Centro de Saúde de Marín. Non, estamos falando da sanidade, estamos falando de servizos da sanidade pública que afecta ás marinenses e os marinenses. Na atención marinenses. primaria se privatizou algo? Afecta ás marinenses e os marinenses. Cada vez que temos que ir a Montecelo e estamos esperando por unha operación que nos deriva a centros privados, iso é privatización. Están cubertas as prazas de médicos? Non. Se pechou o Centro de Saúde de Seixo? Gracias a Dios. Aínda non, pero porque hai unha... Perdón, es que vostede primeira moción... Deixamos que continúe. Estou no meu turno. 14 anos onde levamos insistindo no desmantelamento e na privatización. Pero que se privatizou? Pero escoíteme e explícolle en que se privatizou. No Centro de Saúde de Marín, que se privatizou? Estoulle falando privatización da sanidade pública que afecta aos marinenses e que sempre negou como sigue negando agora. Cada vez que nos derivan por unha operación a un centro privado, iso é privatización, como é desmantelamento de servizos, como é, a día de hoxe, pedir cita no Centro de Sanidade de Marín para dentista, para matrona, como si se pudera estar esperando para fisioterapia, e hai que estar meses esperando a ter unha cita con un fisioterapia, meses de lista de espera para ir a un dentista, meses de lista de espera para ir a unha matrona, que mulleres embarazadas de 3 meses e teñen que esperar para ter a primeira cita, porque non dan abasto, porque é falta de persoal, e siguen negando, e volvo a repetir, siguen negando a privatización. Por iso lle digo que a súa defensa é moi ambigua, e non vale dicir, si apostamos pola sanidade pública coa boca pequena, hai que demostralo, hai unha plataforma onde todo o mundo se pudo adherir, e o que non o fixo foi porque non quiso, participar aí. Bueno, hai que decir as cousas como son. Non se pode decir que se privatiza a sanidade cando eso non é verdade. Non se pode decir que se derivan operacións a centros concertados cando na época do bipartito gobernando BNG se derivaban máis. Entón, hai que falar con seriedade. Vostedes se puxeron ao frente dunha... En fin, a primeira moción que trouxeron ao pleno era para decir que se pechaba o Centro de Saúde de Seixo. O Centro de Saúde de Seixo nunca estuvo, por favor, para que me permitan, nunca. Vamos a deixar agora que, como vostede pedía que non interrumpisen, vamos a deixar agora que fale a candidata popular. Nunca, o podo repetir máis veces, pero nunca estuvo en ningún momento
Sabe que non. o peche do Centro de Saúde de Seixo. Sabe que non Nunca. é así. No Centro de Saúde de Seixo se xubilou un facultativo, se cubriu inicialmente cunha persoa 3 días e a día de hoxe, desde o inicio deste ano, hai un facultativo os 5 días da semana. E os 2 facultativos do Centro de Saúde de Seixo desenvolven a súa tarefa. Igual que os 14 médicos de atención primaria de Marín. A miña función, evidentemente, claro que hai que mellorar a sanidade. Eu o digo con total tranquilidade. É moito. É moito, por suposto. Fale E agilizar coa as listas de veciñanza. espera. Fale E coa mellorar, veciñanza. grazas á gran construción do Gran Montecelo que se está facendo, espero que melloren tamén as capacidades e a comodidade dos Que non se traballadores e dos privaticen os enfermos. servizos. Pero que servizo se privatizou no Centro de Saúde de Marín e de Seixo? Dígame un. Volvolle a repetir, Dígame un. É que non é servizos de verdade. sanidade que Entonces, afectan a veciñanza si de queremos ser Marín. serios, rigurosos, hai que falar de verdade. O que non Pero se pode escoite. é falar coa galería. No, hai que escoite. falar de verdade. Non Fale se coa privatizou veciñanza de Marín. ningún servizo no Centro de Saúde de Marín e no Centro de Saúde de Seixo. Volvolle a repetir Eso que é o estou que lle falando digo. de servizos A sanitarios vostedes que afectan a veciñanza quixeron de sacar Marín. rendemento político Non. desta Non. cuestión. Estamos para Sí. defender. Sí, vamos a deixar os que remate Esa é servizos a verdade. candidata E a miña popular, imos función co é candidato estou socialista. a prioridade. tremendamente tranquila porque as prazas de médico de familia no Centro de Saúde de Marín e no Centro de Saúde de Seixo a día de hoxe están cubertas. E para mañá? Que A do día de Partido hoxe Socialista. están cubertas A día de hoxe. con relación de continuidade. A día de hoxe. A día de Quenda hoxe. do A día de Partido hoxe. Socialista. O vostede María, sabe o que pasamos- alguén lle pode María, decir que vai levamos- pasar dentro de 4 anos. É a Eu non quenda lle do sou Partido capaz de Socialista. decir. por favor. Eu Quenda seguirei do peleando Partido e traballando Socialista. porque sigan María. cubertas. Esa é a miña Señora Ramallo, Gustaríanos que imos- fuera Esa é a eso. miña función, que Imos- sigan Ter esa cubertas. seguridade. Que Imos sigan ir co cubertas. Partido Socialista que xa introducín 4 ou 5 veces, Perdón. quenda do PSDG. Te noto moi nerviosa, María. De verdad, non é Nerviosa, raro. yo? Sí, sí, de verdad, non é raro. Estás interrumpindo constantemente. Veña, Partido Home, que Socialista. sodes dous María, contra un. nos somos tres falando, non somos dous dous contra contra un, somos un. tres Algo teremos falando. razón, O que quero entón. decir, María, Ou non. si a movilización de Seixo non se chega a producir, vostede sabe, igual que sabemos todos, porque o vimos noutros concellos do noso redor, que o desmantelamento do centro de salud iba a ser unha realidade. E iso é así, solo que como miraron unha movilización masiva, absolutamente... Porque cree vostede que nós temos capacidade para mobilizar 5.000 personas nunha manifestación en Marín? Non a temos, xa nos gustaría, pero non a temos. Foron os propios veciños que miraron como se iba perdendo os servicios e como ira a folla de ruta trazada para ese centro para que todo se prestara desde Marín, para que todo o servicio se prestara de Marín, igual que pasou con a banca, que pechou e acabouse o tema, e despois o que quera vai a Marín. Entonces, cando vostedes miraron esa relación veciñal, foi cando vostedes empezaron a apretar arriba para que por favor non lle puxeran problemas. Vai de Sí, apretar arriba. bueno, hombre. E despois, Está o que quero equivocado, decir, aí Está teño que decir, equivocado. María, todo. O tema da Vostede sanidade non non é de apretar vostede arriba. nin estuvo, nin se lle esperou. Vostede se desentendeu absolutamente do problema, os seus concelleiros se dedicaban a malmeter por detrás cando había calquer Os concentración, meus sí, concelleiros, si por quere favor. concrétolle. No, E entonces, señor Ramallo, vostede antepón os intereses de partido os de Marín, e así yo teño que dicir en todos e cada un dos temas importantes para Marín. Como vaya en contra de algo da Xunta, con vostede non contamos. E o demostrou durante 4 anos decididamente, ademais, non foi nunha vez, nin dúas, porque cando protestábamos polo Centro de Saúde de Seixo era porque non era certo que se iba a fechar, pero cando protestábamos que o PAC de Marín non atendía a xente, por exemplo, apoyamos as mocións. vostedes non estiveron en fixemos ningunha seguimento. concentración, nin as portas mellorou do o PAC, PAC. nin a recollida de... Bueno, hombre, señora Ramallo, vostede se desentende quere que dos me problemas manifeste dos con veciños. vostede. No, Eu conmigo teño no. outra función Se e eu son outro un traballo. máis, eu son un máis Nada máis. na plataforma. Eu Somos con manifestarme unha máis. non acaba a miña Vostedes non función. están porque non quixeron. No, evidentemente. Porque Bueno, porque iban pois- contra a Claro que non Xunta, quixemos, claro que según non usted. quixemos. Non tiven antes moito éxito cando introducía a cuestión da transición ecolóxica, medidas a prol de eficiencia enerxética. Podemos seguir falando deste asunto. Eu tamén incorporo ao debate a cuestión da participación cidadá e da transparencia. Imos con Lucía Santos. Pois en tema de participación cidadá e transparencia tamén queda moito por facer. De feito, é que nestes 4 anos son moitísimos os veciños e veciñas que nos trasladan temas que primeiro, evidentemente, foron trasladados ao goberno municipal e non obtiveron resposta. Non obtiveron nin resposta, nin unha chamada, nin unha solución, evidentemente. E, de feito, para levar a cabo o tema de transparencia, deberían empezar cumplindo a normativa de transparencia no goberno municipal, publicitar
todos os plenos, publicitar todas as comisións informativas e todo o traballo que se desenrola do Grupo Municipal e da oposición. E informar a veciñanza de cada punto que se debate e cada decisión que se toma no Concello. Polo tanto, en tema de participación cidadá, deixan moito que desexar. E empezando pola página web, onde falta información, onde o PSON non está publicitado totalmente, falta unha boa parte, non está publicitado tampouco cales son as edificacións municipais, cales son os terreos que son do Concello, hai moita falta de información. O único que temos aí son anuncios do goberno do Partido Popular, non hai axenda cultural, aí non se está publicitando, non se está informando a veciñanza, non hai nin a senda do goberno, nin a senda das actividades que realizan as asociacións culturais, deportivas ou sociais. E empezando polos grupos que conformamos tamén a Corporación Municipal, onde a información que recibimos é moi sesgada e onde temos que facer ou un seguimento das redes sociais ou non temos información das actividades que se desenvolven dende o Concello. Polo tanto, dende aí, neste punto, o BNG apostamos polo impulso da administración electrónica, onde se facilite e se axude a veciñanza a levar a cabo todos os trámites e xestións, algo necesario neste momento onde todo funciona telemáticamente, e a creación da web municipal dun buzón cidadán, onde calquer veciño ou veciña poida trasladar aí calquer tipo de incidencia que haxa no Concello, e que evidentemente haxa unha actuación e unha resposta, que as veciñas e veciños non se queden sin ningún tipo de resposta dentro do Concello, porque iso non é cumprimento da Lei de Transparencia. Bueno, pois aproveita a súa intervención a candidata do Bloque para falar de transparencia, a ver se a candidata popular fala só de transparencia ou tamén de medidas de eficiencia enerxética. Escoitamos a María Ramallo. Bueno, nos podemos saltar a parte de medio ambiente ou non, pero vou a parte de transparencia, que foi no que se centrou a candidata do BNG. Pois si penso que cambiaron as cousas foi precisamente no tema digital. É dicir, o cambio no Concello de Marín da transformación digital foi unha evidencia, non só de xeito concentrado nesta última legislatura, sino ao longo destes últimos anos. De como era o Concello de Marín, lle podo decir que levou moitos anos, tanto nas relacións co súa veciñanza e as relacións cos grupos da oposición, teño que decir que se deu un salto cualitativo e cuantitativo. Desde o Concello tratamos, en definitiva, de poñer en marcha unha ferramenta digital. Toda a documentación se presenta por rexistro electrónico, toda a documentación, claro que no ano 2011 as facturas non se rexistraban. Claro, o salto é cualitativo, xa estamos obrigados pola normativa, a través de FACE, decir, temos un convenio, somos dos poucos concellos a través do Colexio de Arquitectos, que todos os proxectos se presentan pola propia plataforma na área digital. A transparencia, todo é mellorable, evidentemente, eu lle recollo o guante, hai moito que facer nesta liña, porque ademais é o futuro, é dicir, cando nos chegamos, pois, a página web, en fin, años luz. É verdade que hai que seguir dotala de contenido, a veces é que nos faltan mans, non é outra cousa. Traballamos de xeito intenso, pero hai moito contido, moita información que ven dos propios departamentos, desde mellorar coa propia Policía Local, o propio Departamento de Urbanismo, o Departamento de Medio Ambiente, en fin, ter o día moitísimas cousas. Largo camino que nos queda por facer, pero evidentemente algo xa se fixo. Atención á xente, evidentemente, hai moita xente, sobre todo a xente maior, que siga acudindo de xeito presencial ao Concello e que se axuda e facilita a facer os seus trámites. Creo que somos un dos poucos sitios onde baixamos o certificado digital para que a xente ayudamos e acompañamos para poder facer non os trámites do Concello, sino moitísimos trámites nos que hoxendía, se non andan moi perdidos. Polo tanto, nesa liña penso que avanzamos. E non sei se vai despois a permitirnos falar de medio ambiente, se non despois retomamos unha rolda un poquinho máis rápido, escoitamos entón ao Partido Socialista. Pois grazas. Sí, bueno, a min nesta evolución de todo hacia o digital estamos deixando fora moita xente. Moita xente non ten registro electrónico, non se entende cos ordenadores, non ten unha app instalada, non ten unha plataforma de pago.
Nós o que queremos facer na seguinte legislatura é crear como elemento estable unha oficina de maiores, unha oficina onde os maiores se poidan falar e contar a alguén o problema que ten e que lle axude nun trámite ante unha administración, ante un banco, e non deixalos fora deste proceso. Para os que somos nacidos digitalmente é moi sinxelo, temos unha app, o móvil, temos todo. Moitísima xente se está quedando fora. Nos apostamos por eles, para que eles tamén teñan un servicio, para que eles se poidan dirixir a un sitio e que alguén lle vaya a atender e lle vaya a falar e a explicar como ten que facer, a acompañalo, etc. etc. E agora que falamos de transición enerxética, hai algo que vivimos o verán pasado, que foi a sequía tan terrible que hubo e que nos obliga a replantexarnos todo o noso sistema de abastecemento de agua. Nos en Marín, dende o ano 2018, temos un plan de 3,7 millóns de euros aproximadamente para estender a máis de 3.000 veciños que non teñen agua no rural e en zonas próximas ao casco urbano, sorprendentemente como Sequelo, por exemplo, para estenderlle abastecemento. Ese plan está absolutamente dormido nun caixón, ni se aborda. Ou vamos a dotar de abastecemento de auga a esa xente, ou cando as sequías, como xa todo o mundo advirten polo cambio climático, sexan máis prolongadas, máis severas, vamos a ter verdadeiros problemas para dotalos de auga potable, porque nin os pozos van a ser capaces de abastecelos a eles, non? E iso é o que quería comentar neste Perfecto, pois facemos o prometido e debeda, facemos unha breve rolda para esas cuestións que ainda tiñamos pendentes relacionadas co medio ambiente. Imos primeiro co BNG. Sí, pois en relación ao medio ambiente, dende o BNG apostamos pola creación de espazos de recreo de lecer en diferentes parroquias. Nomeaba antes a posta en valor do Parque da Brea, onde hai restos arqueolóxicos, pero crear ali un espazo de lecer e que todas as parroquias conten con diferentes puntos onde non só para a veciñanza desas parroquias, sino que sexa un punto atractivo onde a xente poida ir ali a desfrutar dun día, dunha tarde e posta en valor do noso medio natural. Logo, en relación ao medio ambiente, é imprescindible e esencial tamén nos tempos nos que estamos que Marín se desenrole un plan de compostaxe serio e riguroso. Hai que apostar pola compostaxe, é o futuro e ademais é que así non lo están impoñendo, é de obrigatoriedade e aí temos moito traballo aínda por facer. Outro problema que se está dando en Marín nas diferentes parroquias e que dende o BNG propoñemos a creación dun punto de recollida de residuos das podas. Ese está sendo tamén un gran problema, xa que cando chega o momento da poda non é posible facer fogueiras queimas para eliminalo e como se está levando a cabo en diferentes concellos é a creación dun punto de recollida onde se poida recoller e ademais eso podese utilizar para sardíns ou para darlle outros usos. Pois tamén brevemente Partido Popular. Bueno, desde o punto de vista medioambiental, é verdade que nesta legislatura se acometeron varias obras, non? Unhas están a piques de comenzar, como é todo o colector do río Lameira, que ten que sair da cauce do río, que xa non debeu estar nunca, pero creo que é unha obra de saneamento totalmente importante, e se acometeu tamén o propio colector da Avenida de Ourense para estender sobre todo esa rede separativa e sobre todo que ese saneamento que antes iba ao mar en época de choiva, cando o colector entraba en carga, pois efectivamente se trate de correxir. Pero ademais do tema do saneamento, o tema da auga, efectivamente, señor Pazos Lamoso, se non chega a ser, porque cando chegamos ao Concello conveniamos cos concellos da Ría, a través da Aquaes, a posibilidade de ter auga en alta cunha nova infraestructura financiada con fondos europeos polo Estado, tiñámolo pasado moi mal xa, porque o ano pasado, no verán, xa tuvemos graves problemas co tema da sequía e todo apunta que a futuro así vai ser. Evidentemente, hai proxectos para poñer en marcha e haberá que seguir apostando polos fondos europeos para facelo, porque senón o Concello de Marín resulta prácticamente imposible. Pero, sobre todo, seguir apostando pola contorna, por poñer en valor, falaría de moitos, pero de lavadoiros, o último na contorna de Mogor, poñer en valor o noso patrimonio e tamén utilizar esas aplicacións, como foi esa web de lavadoiros ou esa web de fontes, que evidentemente nos pon en valor tamén todo o noso espazo. Pois, seguindo a orde que teñamos para esta quenda, remata o Partido Socialista. Nos aquí gustaríamos comentar en materia ambiental, un dos grandes eixes que temos que facer é a recuperación do Lameira. E a recuperación do Lameira é
moito máis ambiciosa do que de retirar a tubería do cauce. Creo que temos que facer, como están facendo noutros concellos, e ir pensando en proxectos de abrir o Lameira por tramos e poder recuperar parcialmente e ambientalmente algún dos tramos do río Lameira, que ten que ver co tramo alto, pero tamén co tramo baixo. E creo que Marín non pode quedar fora dese proceso de apertura, que debemos facelo con calma, pouco a pouco, metro a metro, pero facelo. Despois do tema de puntos limpios, María, que queres que che diga das podas? Votachedes en contra dunha moción para aprobar puntos limpios, e Marín, 12 anos despois, seguimos sin ninguna posibilidade de un punto limpio, nin tan siquiera remota, nin pensado donde, é dicir, que en temas de medio ambiente deixa moito que desexar. E entón, eso, todo o que ten que ver con compostaxe, todo o que ten que ver con podas, todo eso ten que ver con ter un punto limpio, que o Partido Popular se opón, e que a nosa xente de Marín, cando ten que tirar un bote de pintura, ou que ten que tirar calquer enser un pouco tal, pois acaba como acaba, tirado en calquera os muebles e os colchóns, en calquera recuncho de Marín, e durante días. Bueno, pois chegado este momento do programa, imos coa derradeira intervención dos tres candidatos aquí presentes, ese minuto final, coa derradeira mensaxe para os seus veciños e veciñas, para toda a nosa audiencia. Comezamos polo minuto final da candidata do BNG, 60 segundos, aquela cámara. Hai quen nestes días vai a repetirnos constantemente que nada se pode facer, que todo está decidido e que nada pode cambiar. Pero no BNG dicimos que sí, que o escenario está moito máis aberto do que parece, e por iso tendemos a man. Tendemos a man a todas as marinenses e a todos os marinenses que non vos conformades con este continuismo, que non queredes máis do mesmo, as que sabedes e que, sobre todo, sentides que Marín merece máis, para poñer en marcha a nosa vila, para vos sumar a alternativa do cambio, coa que o BNG queremos construir un Marín dinámico. Este 28 de maio pedimosche confianza, confianza no Bloque Nacionalista Galego, para crear un novo Marín, e queremos crealo contigo. O teu voto é importante e, sobre todo, é esencial. Polo tanto, se apostas por un novo Marín, o 28 de maio, pidoche o voto para o BNG. Grazas, señora Santos. Imos co minuto final do candidato do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Bos días, boas noites. A estas alturas, 12 anos despois do actual goberno, para todo Marín é evidente xa a triple crise que vivimos. Vivimos unha crise da vivenda, e Marín non se construye nada dende hai 12 anos, ni un solo edificio, é un dos síntomas máis evidentes. Temos, ademais, unha crise profunda do emprego, non se desenvolve ni un solo metro cuadrado de espacios empresariais. O noso comercio perdeu un 14% nos últimos 7 anos de comercio. E iso deriva nunha crise todavía peor que a crise poblacional. Perdimos 2.000 veciños nestes 12 anos. Marín ten que cambiar, e isto non pasa por casualidade, isto pasa pola inacción das políticas ao fronte do Concello. Nos vimos coa idea decidida de pelexar polo emprego, de pelexar polos suelos empresariais, de pelexar polo aluguer de vivendas, de pelexar por desatascar moitos dos problemas que ten Marín, porque se non os atallamos canto antes, vai a ser todavía peor. Te invitamos a que se ti tamén crees... Pazo, xa rematou eses tan só 60 segundos, imos co minuto final da candidata a reelección polo Partido Popular, tan só 60 segundos, aquela cámara. Bueno, pois somos o que ves. Seguiremos facendo e multiplicando os nosos esforzos por poñer Marín no mapa e que sea o mellor lugar para vivir. Creo firmemente nas nosas potencialidades. Son totalmente optimista, porque vivimos no mellor lugar do mundo. Temos unha ubicación estratégica e estamos poñendo por enriba de todo a mellora de todos os nosos servicios. Son positiva, temos esforzo, ofrecemos traballo, con etapas que cumplimos e con moitas asignaturas xa superadas. Como sempre vos digo, que o sigamos facendo depende de ti. Eu ofrezo traballo, adicación, entrega de min e de todo un equipo de persoas que teñen perfectamente claro desde o día seguinte de o que hai que seguir facendo por Marín. Cada día e cada hora. Polo presente de Marín te pido o teu apoio para o Partido Popular, pero sobre todo polo seu futuro.
Grazas, señora Ramallo, e grazas aos tres por participar esta noite aquí en Canal Rías Baixas neste debate que dedicamos ao seu concello. Marchamos, pero mañá estamos aquí de volta, quedannos aínda 3 debates. Mañá vai ser a quenda do concello de Ribeira, o mércores Contrastes Vila García e o xoves o debate final co concello de Pontevedra, ademais un debate a 6, un debate completo e plural e ben amplo, como ampla tamén vai ser a nosa cobertura informativa o vindeiro día das eleccións, o vindeiro 28 de maio, cun programa especial en directo que lles imos ofrecer a partir das 8 da tarde, con toda a información e o seguimento de todo o que está pasando nos 30 concellos que son protagonistas aquí en Canal Rías Baixas. Tamén terán ocasión de escoitar nese especial informativo pois as primeiras reaccións e todos os resultados que se dean a coñecer nesa xornada. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Boa noite.